Hai poucos personaxes fixos, Sara é un deles, sí, pero a verdade é que é bastante, bastante equilibrado todo, non? Agás Moncho que é o que desenvolve todas as tramas e todos estamos aí pelexando por conseguir cousas de Moncho, sobre todo Sara, que precisa os cartos que lle debe, pero a mí encantame a comedia, creo que encantame facer comedia, encantame ver comedia, entón eu disfruto moitísimo. Pois que é algo que non tes que alegra cho o día, sabes? É desto, destas series que estás un día calquera e en vez de poñer unha serie de crímenes ou de... Pois alegra cho o día, sentas talí a mirar pa ela e estás entretido, cos enredos todos nas que lían os personaxes. E iso é do Dereito do Revés, a verdade é que unha serie para a familia, unha comedia, para pasar un bo tempo. Para mí, fundamentalmente, Marcos é un feirante convencido de que lle pode facer moito máis agradable a vida aos demais, un pouquiño menos sofisticado do que el pensa, pero penso que enternecedor. Pois mira, o que podo dicir claramente é que é unha serie para toda a familia, que esta fita para que o pasen moi ben. Nos temos moi, moi boas sensacións porque nos pasámolo moi ben traballando. A verdade é que méxome que a risa vendo traballar os meus amigos, os meus compañeros. Estou convencido de que se nos pasamos ben a xente vai pasar ben. Así que para que se xunten, para que se poñan... Agora que hai esa, tanta dispersión con tanta tableta, tanto telefoniño e tanta plataforma e tanta cosa esta, bueno, volver a xuntarse no salón da casa e a ver do Dereito e do Revés. Protagonista porque saio máis que os outros, ou falo moito máis, pero bueno, protagonistas somos todos, porque ademais non somos moitos, somos sete e o que ven, convidado, pero sí, bueno, con moita responsabilidade, pero con moitas ganas e to traballo, pero bueno. Un abogado de primeira, un abogado pouco recomendable para a xente, pero moi recomendable para ver como se manexa, sí, sí. Primeiro de nada, porque comedia está feita co ánimo de que a xente se entreteña ou pase ben. Polo tanto, coido que só con iso abondaría para vela. Logo, se algún lle quere buscar algo máis, que o busque, que seguro que o atopa. A ver, dúas frases míticas que van ser poñer de moda, que vai ser ordia. Ti sabes por que me chaman o pianista? Pois temos que ver a serie. A ver, agora pregúntame. Por que me chamo pianista? Non sei nin eu. Home, primeiro porque estou eu, segundo porque é unha serie galega, terceiro porque é unha serie de humor, cuarto porque é unha serie que está ben feita, quinto porque... Ai, chámame, espera. No, home, eu creo que facía falta humor tamén na galega un poquinho, e a mí recórdame un pouco eses platos combinados míticos dunha serie, pois unha stand comedy, nun mesmo sitio, cun personaxe central e un montón de personaxes que circulan ao seu redor. E aquí, pois, Víctor Fábregas ten moito aguante porque ten mulleres por detrás, ten homens por diante e as leva todas. Así que non podo contar máis, pero temos ganas de triunfar e de renovar e chegar a bellos. Claro que sí. Que boa idea acabo de ter.